Bueno, moi bons días a todos e a todas. Grazas por acompañarnos nesta conferencia de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar, donde aprobamos máis de 2,4 millóns de euros para a xuventude, para fomentar a cultura, impulsar a lingua e tamén para investimentos aos concellos. Ao detalle, vimos de dar luz verde á ampliación do programa Erasmus+, por valor de máis de 54.000 euros, as axudas pioneiras destinadas ás agrupacións de voluntarios de protección civil por valor de 100.000 euros. Como a semana pasada, seguimos avanzando no fomento e dinamización da lingua galega con 150.000 euros para entidades culturais sen fins de lucro. Aprobamos as bases das axudas para impulsar festivais musicais e de artes escénicas, dotados con 200.000 euros. Tamén as demais música, 700.000 euros, que irán para os concellos, para que poidan impulsar a programación artística tamén en galego, e demos luz verde a diferentes investimentos en concellos por valor de máis de 1,2 millóns de euros. E fora da orde do día dos asuntos que tratamos na Xunta de Goberno, quero aproveitar para darvos a coñecer a posta en marcha da terceira edición do Pontevedra Literaria, Xuventude e Artes, que arrancará a finais deste mes de febreiro cunha charla da escritora Paloma Sánchez Garnica. Comezamos e facémolo centrado nun programa que pensa na xuventude, o Erasmus+, porque hoxe aprobamos destinar case 55.000 euros para ampliar o período de prácticas no estranxeiro no marco desta iniciativa. E deste xeito, o alumnado que comezou as prácticas no estranxeiro entre xullo e setembro de 2025, en vez de acabar en febreiro, vai no facer o 11 de abril. E o que comezou en outubro vai estar ata o 9 de maio, cando remataría, se non fora por esta ampliación, no mes de marzo. Para poder cubrir os gastos derivados desta ampliación da súa estadía no estranxeiro, recibirán contías que oscilan entre os 2.100 e 2.400 euros. En liñas xerais, trátase de 24 mozos e mozas que se atopan en Francia, Italia, Irlanda, Malta e Portugal, que estudaron ciclos formativos relacionados con xoería, farmacia, servicios comerciais, carpintería, entre outros, e que son de centros da provincia, dos concellos da Estrada, da Illa, da Arousa, de Lalín, de Marín, Pontevedra, o Porriño, Sanxenxo, Tomiño e Vigo. O noso obxectivo con programas como Erasmus+, é que a nosa xuventude sexa a mellor preparada da historia, que teñan o maior coñecemento posible para poder facer fronte aos retos de futuro, que aprendan no estranxeiro e, iso sí, que regresen á provincia, que todo ese talento o poñan a disposición dunha provincia que os necesita e que a vai a seguir convertendo ou incrementar ese grado de extraordinario que ten esta provincia. E de xuventude, imos a emerxencias, para falar agora das primeiras achegas. Nunca antes houbo unha liña de axudas nesta na Diputación, destinada ás agrupacións de voluntarios de protección civil para os concellos de menos de 50.000 habitantes. Falamos, insisto, dunhas axudas pioneiras que queren recoñecer e apoiar o excelente servizo e a vontade altruísta de que moitas veces son os primeiros que chegan cando hai unha incidencia. Pois ben, hoxe acordamos conceder preto de 100.000 euros a 22 agrupacións de voluntarios de protección civil no marco desta nova liña de axuda. E trátanse das agrupacións dos seguintes concellos: Agolada, Caldas de Reis, Cambados, Cangas do Morrazo, Cerdedo Cotobade, Cuntis, Dozón, Lalín, Meis, Mondariz, Moraña, Poio, Portas, O Porriño, Ribadumia, O Rosal, Salceda de Caselas, Tomiño, Tui, Valga, Vilagarcía e Vilanova da Arousa. Recibirán axudas que van entre os 2.000 e 5.000 euros para adquirir equipamento e material para emerxencias, mercar unidades de flotación e equipos de protección individual, maquinaria para a extinción de lumes, material sanitario e de emerxencias, medios de telecomunicacións e informáticos e ferramenta, entre outras moitas cuestións tamén
uniformes. En definitiva, unha liña de axudas para modernizar a protección civil da provincia e para que continúen sendo agrupacións de referencia no noso territorio, nesta, insisto, provincia magnífica. E continuamos. A semana pasada demos luz verde a recursos por valor de 300.000 euros para o fomento do galego. Nesta Xunta de Goberno damos outro paso, porque aprobamos outros 150.000 euros para que as entidades culturais sen ánimo de lucro da provincia impulsen actividades de dinamización do galego realizadas neste ano 2026. Así, distribuirán ata 4.000 euros por entidade, sempre que non exceda do 75% do orzamento da actuación, e pódense incluir proxectos para certames literarios ou xornalístico, proxectos audiovisuais, estudios de toponimia, actividades no comercio e na industria, campañas de prestixio do galego ou captación de neofalantes. O prazo será dun mes a contar desde a publicación da convocatoria no Boletín Oficial da provincia. Así que, nunha semana, 450.000 euros para o avance dunha lingua que compartimos todos e todas os que nacemos en Galicia, que tanto nos identificamos e que tanto fala de nós. E pasamos páxina agora para a cultura, que como no caso da lingua, a semana pasada falábamos dunha liña de axudas por valor de 200.000 euros para os festivais de cinema na provincia. Nesta Xunta de Goberno aprobamos as axudas para os festivais musicais e de artes escénicas para o 2026 cun orzamento de 200.000 euros. 30.000 euros máis que o 2025. E unhas axudas que distinguimos dúas liñas. Unha primeira liña, dotada con 150.000 euros, para festivais musicais que se celebren durante este ano na provincia, lóxicamente, como mínimo que teña 2 xornadas e tamén como mínimo que este composta ou participen 8 grupos, dos cales 4 sexan galegos, insisto, como mínimo. Liña 2, dotada con 50.000 euros para festivais de artes escénicas, que tamén se celebren durante 2 xornadas, con 8 compañías mínimo, das cales 4 teñen que ser galegas. As contías destinadas non poden exceder do 75% do orzamento e van a permitir subvencionar infraestructuras e os espazos nos que se van a desenvolver os festivais, a contratación de servizos técnicos, xestión de actuacións ou os traballos de comunicación. En resumo, nunha semana aprobamos por valor de 400.000 euros para os festivais audiovisuais, musicais e artes escénicas da provincia. Isto nos permite seguir avanzando na difusión, na promoción da cultura e contribuindo a que chegue a toda a veciñanza, a que chegue a todos os recunchos desta provincia, vivan onde vivan. E seguimos falando de música, de cultura, do galego, porque hoxe aprobamos as bases do programa Máis Música, que con 700.000 euros nos vai a permitir colaborar cos concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia na súa programación cultural. Con respecto ao ano pasado, hai unha novidade. Ampliamos o número de espectáculos permitidos, de 2 a 3, sempre cando este o caché desos grupos non supere os 12.000 euros. Para elo, os concellos poden solicitar actuación dun máximo, insisto, de 3, o ano pasado podían facer hasta 2, por orden de preferencia e escollendo entre a oferta que temos no catálogo do Máis Música disponible na páxina web da Diputación. En calquera caso, os espectáculos teñen que celebrarse entre o 15 de abril e o 31 de decembro, e ao igual que o ano pasado, ímonos encargarnos de cubrir o 100% do caché do espectáculo. Os concellos teñen que asumir os gastos de produción das actuacións. Pode ser a luz, o escenario, a SGAE. E a verdade é que nos sentimos moi orgullosos do programa Máis Música, un programa que o ano pasado promoveu 78 actuacións, como bandas como a da Banda da Loba, Ortiga, Boianca Costova, Lontreira, Budiño, daqui da Ría, de Vacas, Luar na Lubre, Mercedes Peón, Milladoiro,
Rosa Cedrón, Susana Seivane ou Uxía. E agora imos a falar de infraestructuras. Aprobamos o convenio co Concello de Tomiño para mellorar a EP 3303 Tabagón-Goián con un investimento de máis de 710.000 euros. Trátase dun convenio onde a Diputación achega o 70%, ou 80%, perdón, dos recursos, 80% dos recursos da Diputación, preto de 570.000 euros, e o Concello de Tomiño o 20% restante, 142.000 euros. E ten como obxectivo dar continuidade ás actuacións xa desenvolvidas noutro dos tramos desta estrada. E en liñas xerais, imos a mellorar as condicións de seguridade e mobilidade para os peóns mediante a construción dun itinerario peonil accesible nun dos treitos desta estrada, imos a dotar dun carril bici, dunha zona de convivencia con preferencia peonil e a mellora xeneralizada de servicios. E sen deixar de falar de recursos para os concellos, rematamos os asuntos da Xunta de Goberno que tivo lugar con novas achegas que aprobamos no marco do máis provincia, porque esta semana aprobamos destinar máis de medio millón de euros para Cerdedo Cotobade, Oia, As Neves, Pazos de Borbén e Pontecesures. 125.000 euros para Cerdedo Cotobade, para financiar o proxecto de expropiación do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións para a Ordenación da Zona Verde. Un proxecto que vai ser unha referencia a nivel da provincia, porque vai actuar, incidir na zona onde está a playa fluvial de Cerdedo. E os 380.000 euros restantes son o abeiro da liña 3, de promoción de fomento do emprego, para 4 concellos. Pontecesures, 60.000 euros para contratar 3 persoas desempregadas. Pazos de Borbén, para contratar 12 persoas, 93.000 euros. Oia, 105.000 euros para contratar 7 persoas desempregadas e 9 persoas desempregadas atoparán traballo nas Neves con 125.000 euros. E con estes recursos aprobamos xa 640.000 euros nun mes, desde que puxemos a disposición dos concellos de menos de 50.000 habitantes 85 millóns de euros ao abeiro do plan máis provincia, o 26 e o 27, un plan que é o máis ambicioso da historia da Diputación de Pontevedra. E como vos dicía, ao comezo, fora xa da orde do día, unha que vamos a engadir outra cuestión, dúas. A primeira ten que ver ca posta en marcha, que é o que vos quero anunciar, da terceira edición do Encontro Pontevedra Literaria Xuventude e Artes. Comenzará o 27 de febreiro, ás 7:30 da tarde, no Salón de Plenos do Pazo Provincial, cunha charla literaria a cargo da escritora Paloma Sánchez Garnica, gañadora do Premio Planeta 2024 por Victoria. E xa vos lo podo confirmar. O luns 9 de febreiro imos habilitar o formulario na página web da Diputación para reservar plaza para esta charla. E agardamos que, en base ao éxito que houve noutras, pois volva a ser volva a ter unha auténtica gran acollida por parte dos veciños e veciñas de Pontevedra e da provincia, porque se achegan de outros moitos puntos. É un Pontevedra Literaria que participaron xa noutras edicións que levamos feito escritores de talla mundial. Por lo tanto, agora o que facemos é activar esta terceira edición e facémolo da mellor maneira posible. Con Paloma Sánchez Garnica, polo que xa vos digo, temos previsto tamén facer outras moitas actividades alrededor da escrita ao longo do ano e tamén con figuras de recoñecemento nacional e internacional. Así que, xa sabedes, anotade, 27 de febreiro, ás 7:30 da tarde, no Salón de Plenos do Pazo Provincial, estará Paloma Sánchez Garnica, en Pontevedra Literaria, e o lunes, día 9 de febreiro, abre o prazo para solicitar e poder estar neste coloquio. É unha última cuestión que está tremendamente de actualidade e que quería comentarvos, pois ten que ver co colapso
do tren no eixo atlántico. Según coñecemos hoxe, foron 48 as cancelacións que se viviron onte na rede ferroviaria no eixo atlántico. Dígase que isto foi paralizada na súa totalidade o tren na provincia. Isto é un feito grave, o cal obriga a dar cumplidas explicacións de inmediato por parte dos voceiros dos gobernos e dos responsables de transporte, por moito que este motivado polo tren de borrascas que estamos a sufrir, porque o que é inxustificable é que por parte do Goberno Central non se articulara ningunha alternativa para que os centos de milleiros de viaxeiros puderan chegar a destino. Dixo, e cito, Óscar Puente, o tren vive en España o mellor momento da súa historia. Repito, o mellor momento da súa historia. Sabíamos que o ministro era incapaz de xestionar a realidade das infraestructuras en España, pero queda demostrado que o mellor problema é que el non viva na realidade dos milleiros de usuarios que cando van a empregar as infraestructuras ferroviarias pois atopan con que hai un sinfín de incidencias, xa sexa na Rede Nacional de Estradas, autoestradas ou tamén no ferrocarril. Aquí creo que isto non soporta xa ningún chascarrillo máis, nin ningún tuit que poida demostrar tanta incapacidade por parte do ministro Óscar Puente. E pola miña parte, era o que tiña a ben trasladar, e non sei se hai algunha pregunta a formular. Sí, é unha circunstancia grave, onde van 5 días onde está esta carretera cortada de titularidade do Goberno de España, e eu creo que aquí habría que dar solucións de outro tipo. Non se concibe que, insisto, haxa 5 días onde haxa un peche dunha estrada vital para Marín, na parte que corresponde ao Porto, a cidadanía que ven a Pontevedra a desplazarse, a traballar, unhos colapsos que non se poden producir. Sei que están tendo unha reunión desde as 11 da mañán e espero que aporten solucións e alternativas por parte do Goberno de España a efectos de provocar melloras que, sí, hai inclemencias de tempo, pero eu creo que hai solucións e ten que haber alternativas. A vos. Bueno, chicos, buen fin de semana. E non vos molledes.